Pois estamos co presidente da Federación de Fútbol, o señor Viñales, unha federación moi renovada, sobre todo con moito propósito para o futuro, non? O xa anunciabas que xa está feito o tema da Coruña, da nova aposta en marcha, non? Da nova sede da Federación, con 2 campos de fútbol. Sí, bueno, era algo que xa había anunciado incluso, bueno, que era unha pretensión cando era a campaña electoral, e despois máis adiante cando tomamos posesión, anunciamos que habíamos xa metido unha reunión. É certo que cambiamos as corporacións locais, por tanto, volver a reprender o tema, e tamén é verdad que bueno, as cuestións da administración son evidentemente moi longas, ainda que non nos guste, pero bueno, por lo menos agora, como ben decía antes, a Xunta de Goberno local aprobou xa esa concesión administrativa en a ser o final, e agora irá ao próximo pleno do día 9, e, por lo tanto, ainda que quedan algunhas cousas que ten que arranxar o Concello da Coruña e algunha saltación, a Federación básicamente do proxecto técnico, pois este mesmo ano, desde logo, verá a luz, iniciarse polo menos ese... Despois hai uns plazos de execución, como toda obra ten, pois podremos iniciar xa ese ano as obras. Estou falando do tema da Coruña, pois onde vai a sede da Federación, a mutualidade, e os árbitros e entrenadores que vai todo no mesmo complexo, aproximadamente de 2.000 metros cuadrados. Chegará ben, eu creo que 2.000 metros. Efectivamente, se comparamos todo así, pero tamén hai que prever que todos os anos, que ahora a crisis pode que de alguma forma ralentice un pouco o tema das fichas, a verdad que estábamos subindo bastante, só no programa xogada, por exemplo, o ano pasado tiñamos, entre 6 e 16 anos, tiñamos 26.000, pasamos a algo máis de 31.000. Entón, bueno, estamos tamén con o tema da unificación do fútbol sala, estudiando alguna fórmula que permita unha certa autonomía da Federación de Fútbol Sala, o sea, a Federación de Fútbol Sala dentro da Federación de Fútbol, pero que teña unha certa autonomía, un asesor xurídico da Federación Española e tamén un asesor xurídico da propia Federación de Fútbol Sala, estudiando esa fórmula. Anunciaba tamén o tema de Pontevedra, donde, de alguma maneira, vai haber ese partido da Selección Española, que se será o día 7 de setembro, os 500 anos, por certo. Entón, bueno, un equipo do señor... Pedimos disculpas por adiantalo, pero... Bueno, a verdade que non pensaba decirlo porque non se ve, pero de alguma forma, entre o presidente da Diputación de Pontevedra e o mesmo o secretario general da Federación Española, por algún método se supo, e ademais os datos que publica que fai ese medio de comunicación son datos, e por tanto xa non hai nada que desmentir. Pero, bueno, gracias a ese convenio, pois vamos a ter unha nova sede no campo de Pasarón en Pontevedra, a nova sede da Federación, me refiro. Vamos a lograr o campo de fútbol de Colla, que é o único que hai en Galicia da Federación Española de Fútbol, e vamos tamén a ter unha nova sede en Vigo, para a Federación Española, para a Federación Galega, e para tamén o tema... O tramite de Vigo Sur, non? Efectivamente. Bueno, de esa maneira, a provincia xa forte do fútbol galego, como é Pontevedra, pois que era caso de ser xa máis dignas, por lo menos. A que máis fase esta vida, non? Efectivamente. Bueno, non, además, pois xa é a Coruña. É a Coruña? A Coruña todavía, sí. En Ferrol temos tamén un acordo, ainda que nos está costando bastante por distintas trabas municipales, pero realmente o acordo xa está feito. O que pasa, bueno, hai algunas cousas, pois, temos urbanísticos que a verdade que está todavía complicado de facer, pero digamos que o acordo global existe, non só falta arrasar esos temas. Próximamente veremos tamén as posibilidades de facer aquí algún campo de fútbol en Santiago, porque a sede, pois, por alguna forma, sin decir, agora mesmo, as xuntas directivas estamos facendo en Santiago, primeiro porque na Coruña non cabemos, e segundo porque está facendo máis céntrico para todos. As distintas seleccións galegas donde máis se entrenan é aquí en Santiago. Entón, bueno, o Concello tamén mostrou moi boa disposición para chegar a ese acordo, que ademais é moi certinha daqui, no lado de San Lázaro, e vamos a ver se somos capaces de acometerlo nunha fase, evidentemente todo xunto non pode ir, non temos esa disponibilidade económica tan grande, pero ao menos todo que sea Vigo, o sea, Vigo, Pontevedra e Coruña, si en a seguinte fase, pois procuraremos que tamén en Lugo, temos tamén diversas conversacións co Concello, facer un acordo que seguramente faremos a Diputación, Ayuntamiento e Federación, pois tamén tenemos unha nova sede no campo de fútbol. Bueno, en fin, estamos tratando de darlle vida propia á Federación e ter unhas instalacións non luxosas, pero por lo menos dignas e funcionales. A Federación, entón, renovase moito, parece ser que esas promesas electorais hai xente que é capaz de cumprirlas, as cousas de pazo van despazo, tamén de outro, que non se pode facer todo
tempo, non? Pero se ben é certo que hai unha demanda por parte dos clubes, e non vamos a falar de tarifas de ningún tipo, pero hai unha demanda importante de cara á digitalización do tema dos trámites federativos, das fichas federativas. É un tema que está instaurado en outras federacións. Aquí en Galicia vamos a empezar este ano, porque eu fomos o programa Fénix, e que daba todos estes datos, ten algunha contrapartida negativa, como son os reconocimientos médicos, que lógicamente ten un coste elevado, según o tipo de reconocimiento que sea. Pero, en calquer caso, vamos a instaurar este ano, pero será de aplicación no ano que ven. O sea, por decirlo de alguma forma, un ano, unha moratoria dun ano, vamos a ver como logramos sacar adiante os reconocimientos médicos, e por demais, xa digo, o programa Fénix estará totalmente instalado para a próxima tempada. Todavía temos que arreglar algunhas cousas, pero de feito xa se está traballando, xa houve diversas reunións con as distintas delegacións, e, bueno, está se explicando os cursos, ainda que non é complicado, é novedoso, e como tal, sempre ten algún problema de algún club, que non está. Avanzamos tamén moito no tema arbitral, e tanto a que as actas cheguen inmediatamente, estamos sacando tamén un sistema para poder que ese mismo domingo pola noite xa estén en posesión dos distintos clubes. Non está esperando como está hasta ahora, que mellor hai un club que xoga, por decir algo, moi lexos da súa localidade, ten que esperar unir 2 horas pola acta arbitral. Agora vai poder marchar inmediatamente e terá despois ese mesmo día na súa casa, igual que terán os comités, o cual tamén poderemos poñer o resultado moito máis rápido na página web, e os propios comités podrán fallar, porque senón sempre hai retrasos, a veces a xente pensa que intencionados, evidentemente non, pero que algún acta que non chega ou chega moi tarde, por lo tanto o comité que se reúne o martes, se tan acta, obviamente non pode sancionar. Despois ven esta picaresca, que se xugaba con un equipo que tal, isto famos... Sí, chegan os días, sumamos, e bueno, son distintos avances, igual que faremos algún máis cando logremos a normalidade dentro da propia federación, sobre todo no tema económico, que unhas cifras un pouco desorbitadas, e máis nos tempos actuales. Na mutualidade, ainda que non ten que ver na federación, que é un órgano aparte, pois tamén van a falar a delegación de Vigo, de unhas pérdidas globales que tiñamos cando entramos, de algo máis, prácticamente 800.000 euros, pois bueno, podemos conseguir un crédito, pagar, pero polo menos logramos conter esa hemorragia, despedimos a 4 personas en unha delegación, outros cargos na outra, e dar a facer algo máis, pero bueno, por decir de alguma forma, cerramos os radios X, subcontratouse con unha empresa reaseguradora, melloramos en algúns sitios, é posible, non en todos, pero por exemplo, na provincia de Lugo, evidentemente, un avance sustancial, na zona de Ferrol, probablemente a zona de Vigo sea, en estes momentos, unha das máis precipitadas, Santiago segue igual, Pontevedra tamén, e agora tamén melloramos bastante, porque a zona, por exemplo, do Barco de Valdeorras, que antes tiña que ir a Ourense, agora pode ir a Ponferrada. Sí, que é un favor importante. E bueno, a verdade que vai un ano, fixemos moitas cousas, habría que facer moitísimas máis, e vamos a ter que facer máis, pero evidentemente non se podem facer todas de golpe, e algunhas é necesario pasar por diversos procesos, que, por exemplo, no tema de personal, que hai contratos firmados, que hai que, lógicamente, ou chegar a acordos, ou se non tomar outras decisións, pero non podemos decidir a ningún empleado que ganabas 10 e ahora vas a ganar 7, non? O sea, que hai que chegar a pactos, e, bueno, algo fixemos nese sentido. Temos 2 empleados menos na federación, se digo na mutualidade, de momento 8 menos, e iso non me enorgullece, porque evidentemente a nadie lle gusta que vaya xente por paro, menos na época actual, pero era a única forma posible de que poderamos subsistir, e digo ben, subsistir no tema económico. E xa para rematar, galfutbol.com, este medio, que naceu en marzo, agora xa xera un nivel de visitas na súa página de casi cerca de 80.000 a un mes, 80.000 lectores. Era importante cubrir este oco de información quizá na terceira, sobre todo na preferente, onde Galicia, e darle ao fútbol galego un espazo, digamos, onde haxa información de todas estas categorías. Pois, en todo caso, benvidos, desde logo con toda a colaboración, como os demais medios, lógicamente, da Federación, porque a todos nos compete, canta máis publicidade flaxa, máis atraerán espectadores, empresas, terá unha maior importancia, e ao fin de contas, porque por lo que estamos aquí é para promocionar o fútbol galego, e evidentemente un medio de comunicación é unha arma importantísima para poder desarrollar iso e
e dar esa publicidade que o mundo do deporte, en este caso o mundo do fútbol, necesita. Pues muchísimas gracias, señor Viñales. Aquí tenemos mucho. Vale, pues nada, cando que irades, a vosa disposición. Vale. No esperéis. Nada, perfecto. Muchísimas gracias.